Noia prepárase un ano máis para vivir unha das súas grandes festas, como é o San Marcos. A cita festiva para moitos ineludible no calendario desenvolverase do 25 ao 27 deste mes de abril. O deseño da programación desta edición segue un esquema semellante ao de anos anteriores, mesturando todo tipo de actividades, co gallo de satisfacer a todo tipo de públicos. Pero sen dúbida un dos principais atractivos destes festexos, o que realmente lle dá sona, é a feira cabalar, cun 100 de cabalos participando nas distintas exhibicións e concursos, nos que se repartirán máis de 4.000 euros en premios. Sabemos que ten que ir acompañado de moitas máis cousas de ocio, de orquestas, de actuacións, de concertos, pero o principal e fundamental é manter a tradición. Esta feira xa que non sabríamos nin cuantificar no ano que comezou, pero de moitísimos anos, máis de un 100, e que creo que hai que potenciar e asegurar. Fai moitos anos que iniciamos esta colaboración con Xacobo, pois falo xa igual de fai 20 anos, donde viñan e se apuntaban a veces 8 cabalos e hoxe podemos decir que suele rondar os 100 apuntados. A parte de ser un acto social, cultural, etnográfico, é tamén un dinamizador económico que lle dá contido a un día importante no calendario a nivel autonómico das feiras en Galicia, dunha tradición que non se pode perder. As feiras é un lugar de encontro, de comercialización, de negocio. A raíz dos cabalos que baixaron da Serra do Barbanza, montouse no tempo de Marqués de Ensenada a Feira de San Marcos. E a raíz desa transacción de venta de cabalos e de touras e touros bravos, vale? Empezou o negocio paralelo, pois eso, de venta dos produtos da horta, dos famosos sombreiros. A música será tamén protagonista. Os tradicionais concertos no Curro con La Gramola e Boomers, os de Black Black e Suevia, sumaránselle tamén as tradicionais verbenas, este ano coas actuacións das orquestras Finisterre, New York ou Panorama City, esta última de estrea tamén na vila. Como ven sendo habitual nos últimos anos, a música tradicional será tamén protagonista o domingo coa foliada o encontro de agrupacións, na que tomarán parte máis de 8 grupos tradicionais.